Vamos aquí a ver os membros do xurado como levan eles. Vamos a empezar aquí por Pepe. Pepe, que? Non levamos nin a mitad, pero ti como ves isto? Eso moi animado todo, eso que prefiero estar aquí que nas aulas, non? Home, ti aquí, Pepe, que preferides estar aquí que nas aulas. Sí, preferides estar aquí que nas aulas. Bueno, non vos vexo moi convencidos, Por aquí, Xosé Manuel, que? Como vai a cousa? Foi tiro no Carrillón. E porque ves a campana da casa, Lourdes. Va estupendamente. Lo estáis haciendo genial todos. Lourdes di que o estades facendo genial, pero eu vexo un pouco seria, Lourdes, Debe ser polo disfraz. E aquí, as máis felices de todas as compañeras de segundo de bacharelato que están rindo. Como ves o tema? Tú quieres más originalidad. Aquí vamos a compañeros que piden que se sean os máis originales. E ti? Diversidade de opinións aquí nos membros do xurado. O Ventafaz, que como vedes vos que eso de bailar e tal, como vai? Sorprendida? Bueno, ven, aquí temos a opinión dos membros do xurado e nos marchamos para aquí. Se nos dice o Accessit para primeiro ciclo e para primeiro da ESO B. Bueno, para aí entregan o premio ás alumnas de bacharelato. A ver, vide recoller o premio rápido. Aquí o premio. A ver, un momento que pareceme que hai confusión. Un momento. A ver, os gañadores son primeiro da ESO, os gañadores no do Accessit, primeiro da ESO B de Barcelona. Vinde a recoller o vosso diploma. Vinde a recoller o diploma. Aí está, forte aplauso para primeiro da ESO B. B de Barcelona, sí. Xa está entregado. Vale. Xa está este grupo, equivoco, sí. Atención, para segundo da ESO de Dinamarca. Estes non collen diploma ni collen nada. Ahí está. Atención porque a vosa canción comeza en 3, 2, 1, vamos. Bueno, ahí estaban. Ese aplauso para cuarto da ESO D de Dinamarca. Xa lle pedimos, por favor, que se retiren rápidamente para dar paso aos gañadores da segunda categoría do segundo ciclo, terceiro e cuarto da ESO. E para cuarto da ESO B de Barcelona. Vamos ya.
aplauso para cuarto da ESO B de Barcelona que leva o primeiro premio do segundo ciclo. Para segundo de bacharelato, Fede Cáceres. Coa súa proposta clase de aeróbic. Bueno, Belén, esta canción es para ti. Tenía que serlo, ¿no? Ese forte aplauso que fan entrega do cheque os alumnos de Tafaz, ¿no? Sí, ¿verdad? Non vexo desde aquí, pero sí. Ven, ese aplauso forte, a ver ese aplauso. Ven. Xalle Bedi, representante da AMPA, Paco, do equipo directivo. Vamos a dar o primeiro premio na categoría de bacharelato e Tafaz. Os gañadores desta categoría son... ¿Por que se ponen de pé os de Tafaz? Puxéronse de pé, cuidado, Pois o primeiro premio na categoría de bacharelato Tafaz é para